dende Comisións Obreiras presentamos 10 propostas para un xiro social en Galicia. Precisamos crear máis postos de traballo e, por iso, propomos medidas como a reforma integral do Servizo Público de Emprego de Galicia e das políticas activas de emprego, a aposta por un modelo enerxético inclusivo que xere capacidades industriais propias e emprego local, e a implantación dun plan de renovación da frota pesqueira galega, así como tamén a redefinición da formación para o emprego e o mapa de titulacións que facilite a inserción laboral da mocidade. Mais tamén precisamos mellorar a calidade do emprego e por iso prevemos a creación dun plan contra a precariedade laboral, a introdución de cláusulas sociais na contratación pública, imprescindible cando a administración é empregadora, e a modernización das relacións laborais, introducindo un sistema de solución extrajudicial dos conflitos laborais. E, finalmente, xa é hora de apostar pola igualdade de oportunidades entre mulleres e homes, e xa que logo apostamos pola extensión dos plans de igualdade na negociación colectiva e a creación dun rexistro autonómico onde podelos consultar, a execución de políticas formativas e de sensibilización en materia de igualdade e non discriminación por razón de sexo, como tamén medidas de apoio á corresponsabilidade. De todo isto é o momento. Sindicato Nacional de Comisións Obreiras de Galicia.